O Salón do Automóvil Eléctrico e Híbrido abrirá as súas portas o 14 de xuño na Praza de España de Ribeira. Durante 3 xornadas, en horario ininterrompido de 11 da mañá ás 8 da tarde, os visitantes poderán coñecer as últimas novidades no sector. A presencia de coche híbrido e eléctrico vai a ser un parque mayoritario nos próximos anos, co cal pensamos que é unha boa oportunidade para conocer as distintas opcións que ofrecen as marcas, poder palpalas e poder ver a situación do mercado, das novedades. Sempre contamos con presentacións de alguna novedade exclusiva. Nesta cuarta edición participarán 14 marcas, as que Lexus se incorpora por primeira vez. Entre as novidades destacan tamén os sorteos, tanto dunha fin de semana cun coche eléctrico como dun vale de 600 euros para gastar nos concesionarios participantes. Todas as compras realizadas tanto no comercio local, hostelería e restauración terán a oportunidade de participar no sorteo destes premios, non? O funcionamento é moi fácil, é levar a un ticket, unha justificación dun ticket nunha compra, tanto nun comercio como en hostelería e restauración, e sellalo no que é a feria os días viernes, sábado ou domingo. Con eso, pois, participarán no sorteo, como digo, dos 600 euros, non? Por outra parte, quixemos dar un paso máis, en este caso agradecer ás firmas participantes que van tamén a sortear un fin de semana con un coche eléctrico. Dende o Concello quixeron agradecer a aposta da Asociación de Empresarios por dar a coñecer os vehículos eléctricos, fomentando así unha alternativa de mobilidade verde. Estamos falando de que os vehículos eléctricos e híbridos cada vez van a ir gañando máis relevancia nas nosas estradas e cada vehículo eléctrico e híbrido que estamos poñendo nas estradas estamos reducindo a pegada de carbono, reducindo as emisións de CO2 e, por tanto, estamos camiñando cara a outro tipo de mobilidade, unha mobilidade máis verde, eléctrica. Ademais da Administración local, tamén colaboran na organización da feira a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia.